Ola a todos, benvidos e benvidas un día máis ao meu canal de YouTube. Son María Mera, actriz presentadora e mamá. Hoxe quero compartir con vos un momento moi especial deste segundo embarazo, que foi como lle demos a noticia á familia de que estábamos embarazados, de que estábamos esperando o noso segundo fillo, neste caso a nosa segunda filla. Así que, imos aló. Primeiro contarvos por que decidimos facelo dunha maneira especial. Ben, pois decidimos facelo dunha maneira diferente porque éramos conscientes de que é un momento tan especial, tan único e que pasa tan poucas veces, ou mellor non volve a pasar, pois queríamos compartilo dunha maneira diferente, dunha maneira cuidadosa, dunha maneira pensada coa familia, porque tamén é un regalo para eles, non? Entón, vivir ese momento o máis emocionante posible, porque iso ao final vai quedar marcado na memoria para sempre, o momento no que llo dixemos e como reaccionaron, non? No primeiro embarazo foi tamén moi bonito, non fixemos ningunha cousa especial máis que comunicalo, pero sí que o dixemos nun momento tamén onde estaba casi toda a familia reunida, entón o primeiro embarazo foi demasiado especial, sobre todo pola emoción da xente, como recibe a túa familia a noticia, non? Pero neste, pois quixemos facer algo diferente, porque tamén era un embarazo que non esperaban ningunha das dúas partes da familia, era algo, iba a ser algo sorpresa, porque non era algo que nos faláramos a miúdo, nin nos preguntaban, nin era algo que quedara aí que nadie esperaba. Entón, pois foi algo sorpresa, entón quixemos facelo, pois iso, dunha maneira diferente. Pero antes vou vos contar cando demos a noticia. Neste segundo embarazo non fixemos igual que o primeiro. No embarazo de Dalia esperamos ata cumprir os 3 meses, esperamos ata facer esa primeira ecografía das 12 semanas para corroborar que todo estaba ben e logo demos a noticia. Neste segundo cambiamos por completo, principalmente porque eu non vía ningún motivo polo cal esperar ata os 3 meses, basicamente porque se me pasaba algo, pois tanto para ben como para mal, a miña familia sempre se vai enterar, os meus pais e os meus irmáns sempre van estar comigo nos momentos bons e nos momentos malos, igual pois que os pais do meu marido e os irmáns do meu marido. Entonces, pois, cando lle dicimos á familia máis cercana, eu creo que non hai ningún problema. Entón, neste caso, dixémolo alrededor da semana 8, un pouquiño antes incluso de cumprir a semana 8, que van sendo 2 meses de embarazo, é dicir, moi prontiño, pero ademais eu tiña unha razón bastante de peso, que era que un dos meus irmáns, Juan Mera, sabedes, o que pelea, o que fai kickboxing, pois iba a marchar a entrenar unha temporada bastante longa fora, eu non quería darlle esa noticia a distancia, entón pois dixemos, pois xa que nos coincide que nos imos reunir todos, que era foi a finais de xuño, cando foi o San Xoán, que tamén é o seu santo, e nos reunimos todos en familia, que é raro, porque a veces para coincidir todos xuntos é moi complicado. Entón eu dixen, imos aproveitar esta ocasión que imos estar todos xuntos e quero dicirllo aí, que estean todos xuntos, non? E no caso da familia de Galeb, pois era máis complicado porque reunirnos todos é super difícil, son moitos máis, entón foi difícil, pero, bueno, coincidimos que estaban os pais, que estaba un dos irmáns, entón, bueno, logo xa fomos repartindo a noticia pouquiño a pouco, da maneira que agora vos vou contar, que foi diferente e especial. E a maneira que escollimos para dar a noticia foi, pois, que Dalia regalara unhas galletas especiales. Entón, que quero dicir con isto? Que ao final a noticia tampouco foi así de repente, non? Tiveron que pensar un pouco, tiveron que ver a galleta e ver, unha galleta, vale, fixo unha galleta Dalia, e logo aí estaba a mensaxe, non? Que tampouco se vía así a bote pronto. Agora vos la enseño, mirade. É unha galletiña en forma de calendario, onde pon, pois, febreiro de 2019 e marca cunha estreliña o día que saio de contas, que é o día 12 de febreiro. E entón é así, iba nunha bolsiña, guardei algunhas de recordo, como podedes ver, por suposto, cunha etiqueta tamén. O que pasa é que a etiqueta tiña un biberón e que poñía aquí, vou ser irmá maior. Que pasa? Que a letra saiu moi pequeniña e entón pasou que algunha persoa non se fixou no que poñía aquí directamente, pero a min tamén me gustaba a idea para que non fora tan
tan de golpe ver a noticia, non? Que tiveran que analizar que era iso, non? Entón, iso é verdad que o conseguimos, pois así foi o que lle demos, non? Entón, Dalia foi repartindo, pois Dalia fixo unhas galletas, así foi o momento, que vos quere dar unhas galletas, entón vamos lle dando unha galleta a cada persoa, non? Todos empezaron a ver, e a verdade é que houve reaccións de todo tipo, non? Está a primeira persoa que se dou conta que ao final foi que non comunicou, non? Dicir, hola, que me dis? Que vamos a ter outro neto, outro sobrinho, ou que sexa, non? Outro afillado, ou que sexa. E outros pois reaccionaron incluso mirando, porque teño un dos irmáns que dicía, pero 2018 xa pasou, dixen, pero se non pon 2018, pon 2019, o sea que cada un vía a súa cousa, non? Entón foi moi divertido, e bueno, pois foi unha maneira, non sei, eu penso que diferente e bueno, sobre todo para pasar un momento bonito coa familia e compartilo dunha maneira distinta e tamén, sobre todo, involucrar a Dalia, que era tamén algo que me gustaba moito, non? Que ao final pois fora ela quen dera a noticia do embarazo, non? Repartindo as galletiñas. E así foi como fixemos este comunicado tan importante. No caso da miña familia, pois quedaron moi sorprendidos porque, xa digo, non o esperaban. Claro, non era algo que faláramos a miúdo, non tanto pola miña familia como pola do meu marido. Entón, pois foi unha sorpresa super agradable e quen se deu primeiro de conta foi o meu irmán Juan, que tivo aí a picardía de ler a letra pequeniña e dicir, ala, que va a ser irmán maior, Dalia. Entón, como? Miña nai xa toleaba. E logo por parte de Galio, pois tamén fixemos o mismo que as persoas que estaban nese momento, porque tampouco queríamos esperar moito entre dar a noticia nunha familia e despois noutra. Isto ten que ser equilibrado, que senón que se enteren todos ao mesmo tempo e compartilo así, pois é o mellor, non? Entón Dalia pois repartiu tamén as galletas e tamén pois soupo de todo, non? Hai xente que non decía, non entendo nada, como que pasa en febrero de 2019? E outros que empezaron a botar contas, espera, que van 9 meses. Entón pois foi moi guai. O interesante tamén de dar as galletiñas é que o non conseguir ao estar toda a familia xunta, pois sempre gardamos, por suposto, unha para cada familiar, que logo agardamos e lle fomos dando tamén a noticia pois en persoa e comunicando, non? Que é unha cousa tamén pois moi bonita, non? E nada máis. Así que nada, eu deixo-vos aquí esta idea por se algunha mamá ou algún papá vai repetir ou van ser papás por primeira vez, pois que pensedes nesta idea. Deixo-vos tamén agora quen me fixo as galletas, que tamén é a mesma persoa que me fixo as tartas de Dalia no segundo e no terceiro cumpleanos, e contei con ela de novo para facer este regalo, que é unha rapaza que ten unha pastelería que se chama Tartas de Llolla, que está en Milladoiro, e sempre contacto con ela, e a verdade é que é algo increíble, porque eu digo, quero isto, e ela reproduce iso tal cual, é dicir, que é unha máquina, é unha crack, así que, pois nada, eu dixenlle, quero isto con esta idea, e todo o que me vai xurdindo, eu mandolle fotos, e ela, pois, o reproduce, pero así vos lo digo, tal cual. Entón eu busquei esta idea, e así quedou. Non sei se vos gusta, se non, espero que vos parezca orixinal. Pois nada máis, ata aquí o vídeo de hoxe, espero que vos gustara moito e que vos dera algunha idea. E nada, no seguinte vídeo contareivos como van os síntomas deste terceiro trimestre, que houve varias cousas por aí e tamén algunha anécdota que vos teño que contar bastante interesante. Así que un bico moi grande e vémonos no seguinte vídeo. Chao!